O meu nome é Sara Alba Gómez, son educadora social colexiada co número 4927, pertenzo ao grupo de saúde Miolo. Son Rocío Núñez Rúa, colexiada 387, e formo parte do grupo de traballo de saúde Miolo. Son Alfonso Tembrás, colexiado número 103 do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e membro do grupo de traballo Miolo. O meu nome é Manuel Rodríguez Iglesias, son educador social habilitado co número 184. Formo parte do grupo Miolo. Son Laura Casal, educadora social e colexiada 110 do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e formo parte do grupo de traballo de saúde Miolo. Entre os obxectivos do noso grupo de traballo están o recoñecemento e posta en valor da nosa profesión dentro dos ámbitos da saúde mental e das adiccións, ámbitos nos que levamos moitos anos traballando e desempeñando as nosas funcións como parte dos equipos multidisciplinares, favorecendo así unha atención de calidade para as persoas destinatarias e usuarias destes recursos. Convidamos vos a formar parte do noso grupo de traballo para sumar, aportar e continuar nas reivindicacións que permitan que a educación social teña o lugar que se merece dentro destes ámbitos, por ser un dereito da cidadanía.